Innovación e creatividade volven ser os ingredientes da 8ª edición da Feira Ponta Pestor 2021. A cita será os días 24 e 25 de setembro na Praza do Concello, con 40 stands participantes. Por fin, co esquema que queremos de todos os anos, o ano pasado a parte presencial tivémola que adiar, fixemos un pop-up diferente para non perder a marca e para seguir axudando ao emprendemento. Tenemos, como se dixeron, 40 empresas de todos os ámbitos, a sabedes que este é un evento multisectorial e temos unha representación do mundo de iniciativas no mundo da cultura, temos iniciativas no mundo da moda, temos iniciativas no mundo da enxeñería, temos iniciativas no mundo do turismo e tamén no tema ligado á responsabilidade social. Ten especial papel o emprendemento feminino. O 55% das entidades que participan están lideradas por mulleres. Tamén ten especial peso o rural, xa que o 40% das iniciativas nacen en vilas ou aldeas. Ademais, a gran maioría teñen unha forte aposta pola sostibilidade. Os proxectos emprendedores, aparte de estar unha gran parte liderados por mulleres, teñen un tema común, que é a sostenibilidade. Ben nos propios produtos e servizos que ofrecen ou no espírito ou a declaración de principios do propio emprendemento. A cita chega este ano con dúas novidades. Por unha banda, o nacemento da Asociación pro Emprendemento e a Innovación Pontap, na que se integrarán todos os participantes na cita dende o seu inicio. Pola outra, a creación do espazo virtual digital Pontap. Esta plataforma nos va a permitir non só visitar o stand dende calquer parte do mundo, a feira, estes 2 días e o resto do ano que o queramos ter activo, sino entrar en cada un dos stand, ver a súa oferta, incluso falar con eles e poder comprar. Esta 8ª edición desenvolverase cumprindo as normas anti-Covid. Así será obrigatorio o uso da máscara en toda a carpa e non se poderán tocar os obxectos expostos, alo menos que o permitan os promotores.